Trabada acolle hoxe a súa séptima edición da Festa da Enfariñada, un prato que xa é signa de identidade e que ademais serve na festa de hoxe como eixo principal. Alcalde, bo día, que importante é manter esta esencia nunha festa como esta, non? É todo un orgullo ver veciños e veciñas de Trabada, máis de 40 voluntarios que de forma totalmente desinteresadas polo amor ao seu pobo, pois están aquí botando unha man dende primeira hora da mañá para que todo saia a perfección. Moi importante que a Deputación siga apoiando datas e festividades como esta, non? Por suposto, non? Máis de 40 persoas voluntarias que hoxe poñen en valor pois un alimento, non, que en época de posguerra sacaba a fame. E mira que importante traer eventos como este para o rural porque nos fan vir a Trabada, non, e darlle valor ao que de verdade o ten. A elaboración do prato en directo é sen dúbida a peza clave, pero tamén podemos atopar degustacións de outros alimentos da zona, un mercado de produtos artesanais e agrupacións musicais de calidade que animarán toda a xornada. Contanos un poquinho de que está composto este plato da fariñada. A fariñada leva ovos, leite, fariña e sal. Se o ano pasado a novidade que tiñamos era enfariñada sen glute, mas as fiolleiras de Moimenta, pois este ano como novidade venen a Feira do Bonito de Burela. Vemos que o bonito acompaña perfectamente este plato tamén, non? Casualmente falábamos hai un momento que a enfariñada é como un básico que se pode acompañar de calquera produto que sexa típico de calquera zona. Para nós na costa sería o bonito, para eles aquí os torresmos naturalmente. Bueno, merece a pena facer a cola, non? Para probar este plato. Es mi primera vez, pero vengo aquí convencida por todo lo que me dicen. Está boísimo este prato, non? Riquísimo, riquísimo, está blandiño, jugoso, ben cocidiña, ben feitiña. Pois xa vedes que en Trabada saben facer unha boa festa e manter unha boa tradición, pero sobre todo, darlle valor a unha boa comida. E eu, que non quero ser menos, voulle dar unha boa trabada.